e pillaban. Vas polo famoso queixo do peregrino. Antigamente, no seu longo camiño a Santiago, levaban os alimentos para conservalo nun saquete e levaban metidos en cebada. E de aí saiu a nosa idea. Ah, oh, eh, como facedes? Pois o que facemos é eh, traemos o queixo, e eh, ímolo colocando nas súas baldas para que maduren a unha humidade de 90% e unha temperatura de 12 grados. E hai que darlle todos os días o seu volteo para que queiden uniformes. Ata que están preparados para o toque máxico. Correcto, unha camiña ben feita. Colles estes queixiños de aquí que son os que lles tocan e valos colocando. Antes de tapalos ben tapatiños con cebada. Canto tempo van botar aquí? Aquí botan entre dúas e catro semanas. Dúas e catro semanas, o sea, en total, dende co queixo chega aquí cos tres días de maduración, sí. canto tempo están aquí? Dez ou doce semanas. Dez ou doce semanas. Sí. En ese tempo collerán un saborciño moi especial, supoño. Eh, a parte o que lle aporta, si ti os o leche como a terra húmida, a cogumelos do bosque... Ule, uleme a, a gloria bendita. Isto é unha bendición. Ui, ando raposo atrás das galiñas.